Se hai 3 anos o vecindario lle metera 6 ao Lugo nas Canarias, agora os branquivermellos quedaron a un só tanto de devolverlles a afrenta. Con Quique Setién na grada, sancionado, o Lugo ofreceu todo un repertorio do seu mellor fútbol. Todo comezou a escribirse aos 34 minutos. Claro penalti sobre Marcos Rodríguez cando ia encarar o gardameta canario. Poucas dúbidas ofrece a acción. Carlos Tornero transforma a segunda, aproveitando o rexeite de Santi Hidalgo. O valenciano marcou o seu terceiro gol no que vai de Liga e resultou mancado nesta acción, polo que foi substituído. O inicio do segundo tempo foi apoteósico. Tardou un só minuto en ampliar vantaxe o Lugo. Foi nunha xogada entre Iván González, Arroyo e Carlos Pita, que define. Salienta a pasmosa serenidade do mediocentro coruñés. Segundos despois, xogada pola esquerda entre Manu e Arroyo. O centro chuto madrileño queda a pés de Claudio Monti, que só ten que empurrar. En 2 minutos, o Lugo rachaba por completo o partido. Pero a mañá ofrecía máis ledicias. Aos 15 minutos a xogada é pola dereita. Centra Cristóbal e Azcorra fai un escorzo para enviar o balón a gol coa testa. É o cuarto gol en Liga do Vasco, o terceiro en 8 días. E o remate da festa chegou no minuto 43. Arroyo aproveita a mala saída do porteiro visitante e define coa feble oposición de 2 defensas. Era o quinto, a rúbrica a un triunfo que asusta a rivais directos e que coloca ao Lugo outra vez entre os 4 primeiros.